ese plan podería funcionar. Claro que funcionará, estou seguro. E unha vez xuntos, poderemos cambiar as cousas, certo? Evitaremos que a xente do pobo pase fame. Non máis tigres nas tripas. Non, e cada quen poderá ir onde queira. Lonxe de Ágrava. Lonxe das leis sen sentido. Gústame a idea.